Una de las actividades estrella de H5P son los vídeos interactivos. En este tipo de actividades podemos subir un vídeo propio o atopado en la red e establecer puntos donde el alumnado tenga que hacer algún tipo de tarefa. Vamos a ver un ejemplo, voy avanzando a línea. Llegado a un determinado punto, podemos poner respuestas múltiples, de verdadero o falso, introducir imágenes, texto. En este caso, pues a mestura entre o pato e o castor. Comprobamos. En este vídeo podríamos introducir todas las interacciones que estimemos oportunas. En este caso llamamos atención con una icona, con un botón. Ornitorrinco mamífero que pongo vos. ¿Verdadero o falso? Pues verdadero. Y así sucedería con todas las interacciones que estimemos oportunas a lo largo del vídeo. Al finalizar, premiendo una estrella. Fainos o resume do que temos feito pues nesas interaccións. Para elaborar un vídeo deste estilo, engadimos un recurso de H5P e seleccionamos o vídeo interactivo. Ampliamos para trabajar con más comodidad. O título sería vídeo interactivo. Y tenemos tres etapas. La primera en la que tenemos que seleccionar el vídeo. La segunda en la que tenemos que engadir las interacciones. Y el tercero es el sumario final que queremos ver. Para el vídeo puedo escoger pues mismamente un que... dos que empregamos nos tutoriais, seleccionar a súa dirección. En ese momento temos a opción de subirlo ao noso ordenador. Pues poño este vídeo de YouTube e xa queda inserido. Seguinte paso sería engadir as interaccións. Que tipos de interaccións podemos engadir? Pois podemos engadir un texto informativo, sen máis, unha tabua, un link a outra página web nun punto determinado, unha imaxe, unha listaxe, unha pregunta interactiva de escolla simple entre varias opcións, unha escolla múltiple, un verdadeiro ou falso, un encher o cos en blanco, un arrastrar, un marcar palabras, arrastrar texto, sinalizar diferentes direccións e un punto de navegación. Sobre todas estas actividades hai vídeos anteriormente. Vemos como sería o proceso. Pois nun punto determinado, eu creo que ao chegar a este punto paremos e introduzamos unha pregunta de verdadeiro ou falso. Nese caso elévame a un editor similar ao que empregamos en verdadeiro ou falso. A decisión aquí é entre que período de tempo aparece esta pregunta. O normal é poñer un período de tempo moi escaso. Neste caso sería pois os 34 segundos, únicamente unhas décimas, non chega a un segundo, Temos que... Queremos que o vídeo se pare cando chegamos a interacción, sí ou non? O normal é que sí. E agora queremos que apareza un botón, como vimos na segunda ocasión, neste vídeo de exemplo, que aparecía un botón, ou preferimos que apareza un póster coa pregunta. Pois esa decisión temos que tomala agora. O título da pregunta pois sería verdadeiro ou falso, e a cuestión é pois o vídeo un tutorial de H5P. A resposta sería correcta.
Despois de contestar, pode repetir en caso de ser falso? Pois aquí temos a opción de habilitar este tipo de feedbacks. E tamén podemos poner unha frase se acerta e outra se se equivoca. Adaptabilidade, se a opción é correcta, pois pode levarme un minuto segundo. O normal é que continúe o vídeo sen máis. E se se equivoca, podemos obligalo a que volva atrás o vídeo para ver esa parte do vídeo e que responda correctamente. Entón podemos, en caso de erro, podemos facer que volva atrás. Cando rematemos, feito, esa interacción queda metida. Punto. Este punto podemos desplazarlo para que sexa visible en calquera punto do vídeo. Podemos editarlo en caso de erro. Máis adiante, pois podo escoller calquera das opcións interactivas que temos no vídeo. Unha vez que rematemos de introducir todas as interaccións, imos ao sumario. Podemos lle poñer un título a ese sumario, pois sería resumo. Un texto resumo sobre o vídeo que vimos. E logo podemos establecer unhas preguntas finais, vale, para que o alumno responda. Isto sería unha especie de conclusión. Entón, a pregunta sería escolla a correcta. A primeira sería a correcta. O resto das engadidas serían falsas. Isto sería unha escolla simple entre varias opcións. Sería como a parte final e o resumo do vídeo. Cando rematemos, escoller a linguaxe de navegación, sería español, pero en este caso non temos o galego. Salvar, guardar e presentar. E deste xeito tan sinxelo conseguimos ter un vídeo interactivo ao que lle podemos sacar pois moitísima utilidade. Podemos aproveitar para trasladar información e ao mesmo tempo ir facendo pois preguntas de comprensión oral e ir comprobando en todo momento se o alumno está atento ao vídeo que lle presentamos. Os resultados destes cuestionarios son visibles no apartado de cualificacións. Aquí temos o vídeo creado únicamente con esta interacción e ata aquí este tutorial.